rapazada, hai xente que di que o cabrito lle repite. Mirade, a min tamén me repite. Estos de Vilariña de Conso son un ceo. Turn down for what? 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 Bueno, rapazada, estaba todo moi boa, verdade? Sempre con produtos locais apoiando os emprendedores da terriña. E veña, nada, outro día faremos outras cousas desas moi ricas.